De mentira, claro. Como me gustaría ter unha bici? Ademais, eu penso que se me dá mellor a mesma. A que Sí! Andaba dun sitio a outro, sempre dentro do garaxe. Subía caixas, baixaba armarios. Era un verdadeiro artista. Ata que un día decidiu probar fora. xa sei, ou saír pola parte de atrás e podo andar un ratiño pola horta. E iso que non dende a cociña poden ver. Xa sei, subirei ao muro que temos o veciño, ali non me ven fixo. E así o fixo. Subiuse ao muro e facía toda clase de piruetas. Era un experto manexando bicicletas. Que gañas teño de ter unha de verdade, yupi, todo credo. De súpeto, oíu uns berros dende a cociña. Vírono os seus pais. E claro, mirouse de novo. Ai, ai, que o loliño anda por riba dun muro e vaise matar. Non pode filho meu, e vaise pegar a miña casa. Cando os pais se aproximaban, estaba dando o lolo un chin por aire. Castigado outro ano máis. Dende logo, como se che ocorre darnos matar a disgusto? Pero o pai, no fondo, quedou cavilando. En que o neno era un crack na bici, facendo o que facía. Manexaba a bicicleta como un profesional, moito mellor que él. E cando a nai xa marchara, achegouse a él e díxolle: Anda, Lolo, ven comigo, que quero que me ensines como vas, pero non fagas ruido, que non nos vexa a túa nai, que podes asustar outra vez. Lolo ensinou ao seu pai como debía manexar, e mentres falaban, practicaban e pasaban o ben, chamou a nai por eles que se achegara ao polo que encargaran para comer. ¡A comer! ¡Ya imos! O pai achegouse primeiro a nai, e algo lle debeu susurrar no oído que a nai sorriu, e os dous ollando cara a Lolo. Sabes, Lolo, hai que recoñecer que és un artista para bicicleta, moito máis que eu, que son un desastre. E tamén hai que recoñecer que cando fixeches preparar o desayuno foi con toda a túa boa intención, así que estivemos pensando a túa nai e Marceu que mereces unha bicicleta. Pero non unha calquera, a mellor bicicleta. Moitas grazas, mañá tócame facer o desayuno. Esta vez xa sei como hai que facelo, non hai falta. O día seguinte, Lolo ergueuse cero e preparou o mellor dos desayunos aos seus pais. E só pensaba xa na súa próxima bicicleta. E colorín colorado, e te conto, a rematado.